A ver con que tema interesante nos sorprendes. Un tema moi interesante, eu non o perdería mañá. Bueno, pois a ver que non estés preparado para o venres. Ata mañá, Héctor. Ata mañá. Bueno, nos continuamos 1:31 da tarde. Xa lles dixemos ao principio, fai uns días falábamos desa ONU das vacas que tiña montada un gandeiro en Galicia. Hoxe imos a visitar outra explotación, pero que neste caso ten galiñas de orixe autóctono, porque de galiñas se nos pomos a facer un mapa de orixes e tipos que dámonos curtos. Miren. No mundo hai nada máis e nada menos que 2.600 razas de galiña. Hai pitas para todos os gustos arredor do mundo, así que imos facelar maletas e viaxar para coñecelas máis rechamantes. Aínda non saímos de Galicia e xa vemos que non hai unha única clase de galiñas. Cruzando o río Eo atopamos a pita pinta asturiana. Aínda que a podemos ver en varias cores, a máis famosa ten as plumas brancas e negras, é a galiña frisoa. Pero se queremos propostas máis atrevidas, temos que sair ao resto de Europa. En Polonia imos atopar unha pita digna de desfilar na Semana da Moda de Nova York, a mesmísima galiña polaca. As aves desta raza locen unha plumaxe moi vistosa, dende a cabeza ata as patas. Agora ben, a raza máis abrazable de galiña vive na China. A suave pita sedosa provén do leste asiático e non só ten un precioso envoltorio, posto que no interior resulta ser unha ave moi tranquila e amigable para o ser humano. Coas que hai que ter coidado é cos galos e galiñas que medran en Malaisia. Pero non porque sexan agresivas, senón porque podemos pisalas se non as vemos. A pita serama é a raza de galiña máis pequena do mundo. De feito, chegan a pesar menos de medio quilo cando son adultas. Iso sí, por moita variedade de razas que haxa, por moitas galiñas estrafalarias que existan arredor do mundo, ao volver a Galicia imos atopar as mellores, que as nosas son galegas autóctonas, a pita de Mos e a pita piñeira. Ambas as dúas en proceso de recuperación. Gústalles o campo, teñen unha excelente carne e poñen uns ovos exquisitos. E que na casa coman ningures. Bueno, de feito, vamos a situarnos en Cerceda con José Fátima, que lles dicía ten unha explotación dunhas 200 galiñas, neste caso autóctonas, non? Pois sí, compañeros, estades vendo, bueno, parte desas 300 galiñas nas que, bueno, e agora estades me vendo a min, verdade? É que estou collendo aquí unha desas razas, unha das 5 que ten aquí Pepe, esta é a cántabra, Pepe, é que estou temblando porque... Non pica, non? Non pica, non. Vale, pois agora que xa vestes que podo coller unha galiña, pois así de fácil, xa vas coller ti, Pepe, colle aí a galiña, esta é mansiña, esta cántabra. Sí, esta é moi mansa. É unha das 5 razas, dicimos, ai, que tranquila estou agora. Pero cales tes? Que razas tes aquí? Aquí hai piñeira, hai mos, hai pita asturiana, hai pedresa cántabra e euskal barroa. É dicir, temos no norte 3, pero tamén 2 galegas, non? Sí, temos a galiña de torso atlántico desde Tui hasta Irún. A que está cerca da costa, pois hasta 100, 150 km, razas todas reconocidas, teñen un doble atitú, carne e ovos, poñen pouco, pero ovos de moita calidade. Estás falando mos ou piñeira? Todas. As dúas? Calquera delas, tanto as galegas como as outras. Son animales moi rústicos, duran moito tempo poñendo, as piñeiras son moi boas nais, as de mos son algo máis malas nais, porque comen os ovos, as asturianas son moi boas nais, as cántabras tamén, as vascas tamén, en concreto, son boas razas, pasa que poñen pouco. Ah, vale. E ti por que tes 300 galiñas, Pepe? Pois porque foi aumentando, e ao final, pois, dáche ben a matalas, están aí, está a finca limpia, e algúns ovos poñen, non moitos, xa, e a ave de pico non pon o amo rico. Digo, porque senón estarías facendo tortillas todos os días, non? Non. Poñen moi pouquiño, 160 ovos ao ano cada unha, 150, algunha chegada a 200, pero moi contadas, só na primavera, depois no inverno botan hasta 3 meses sin poñer nada. E danche moito traballo tanta galiña? Non, elas salen pola mañán así que abro o día, hai nas que non se recollen a noite que dormen fora, dormen nas cerdeiras, encima das verjas, e bueno, son moi resistentes. Mira, xa se está poñendo nerviosa. Estame dicindo a galiña cántabra que vaya despedindo. Antes de despedir, querías preguntar, tamén vemos galos, vemos pavos. Sí. Isto por que? Pois porque os galos fan falta para completar o ciclo das galiñas,
Quer dicir, para galalas. Sí, para que haxa reproducción. E os pavos teñen unha... Tamén elas están a gusto con eles, non? Contabas? E a parte os pavos despois teñen unha ventaja moi boa porque as pavas son moi boas criadoras, e metes un montón de ovos e sácanos moi ben. E non deixan que se peguen os galos, e as pavas pegan os galos. O sea, é un pouco un ciclo de protección duns aos outros. Bueno, os ovos, os poucos que dan, están cotizados, non? As de mos están, non? Os ovos están ricos. E a xente, desde logo, pois, o que os pode probar quere repetir. Porque, claro, tampouco non hai moitísima cantidad para uns amigos, e así para unhas festas que facemos e tal, e pouco máis. Mira, que vou despedir. Mirade o que acaba de dar esta galiña cántabra. No, ai vai como pica. No, que este é de mos, non? Sí. Quieta. Este é un ovo rico de mos dos que están cotizados de, non? Se é dunha pitiña nova, que é unha pitiña de 6 meses. Bueno, pois este levo meu pa casa, que ben o merezo, non? Sí, por favor, faltaría máis. Bueno, gracias por atendernos, Pepe. Moi ben, a vos. Veña, compañeros, hoxe fago tortilla. Grazas, Fátima. Claro, tortilla delicatessen, porque claro, unha dúcia destes ovos, pois claro, cotízanse a uns 5 euros, pero claro, que estamos falando de super galiñas. De galiñas que viven nunhas condicións maravillosas, que comen todo natural, que están nun lugar... Son galiñas de alto standing, de alto standing. Son galiñas gourmet. Esos non son ovos calquera, esos son ovos que dan tortillas das boas. Ademais, iso, por exemplo, nacen con plumas rosas e tal, non? Starlets. O ser de raza cántabra teñen un toque de anchoa tamén. Bates ovo. Pero claro, era interesante o que contaba, porque claro, son galiñas, isto facendo mapa que outro día, Luís, cando falábamos dos distintos tipos de vacas, que claro, que son animais como moi resistentes e moi adaptados cada un ao seu hábitat, non? As cántabras o seu, as asturianas o seu, a nosa piñeira, non? Sí, efectivamente, claro. Eu o que quedei un pouco asombrado foi ca galiña chinesa, non? Porque tiña realmente, era moi achuchable, ¿no? Como a rosa. ¿no? Se parecía, pues, es un tema de animal doméstico, pero bueno, todo o tema da legislación temos que ter cuidado, ¿no? É unha maravilla ver as galiñas así nestas condicións, todos temos as imágenes, ¿no? de galiñas hacinadas, ¿no? Eu creo que cada vez apóstase máis, ¿no? pola calidade e dende logo eso notase tamén nos ovos, ¿no? Porque, como ben decía Ima, non é o mesmo un ovo desta tortilla para unha tortilla que... Home, o meu pai ten galiñas que non ten na casa, non? Esos ovos da casa que non teñen comparación. Claro que sí. Que finalmente son todos animais, vacas, polos, son todos animais que dependen de nós. Son absolutamente dependentes de nós. Quero decir que esas galiñas soltas na natureza probablemente duren nada. Non duren 3 anos como está previsto, sino que é un animal doméstico e tamén fai compañía. Claro, e que, por certo, hai que recordar que seguimos nesa alerta por gripe aviaria, da que falamos tamén no programa fai uns días, que é verdade que últimamente as condicións meteorolóxicas fan que non se incrementara, pero que aí estaban esas recomendacións, e lembramos que daban os expertos outro día nesas grandes explotacións que dicía Luís, non? De que os que entraran, bueno, pois ben pertrechados, non? Con esa roupa, en fin, pois que hai que estar tamén pendentes disso. Hai que ter moitísimo cuidado por iso, o sea, ter todas as medidas de precaución. Creo que se aprendimos algo da COVID foi a poder protexernos, entón, cando entremos neste tipo de granxas, evidentemente, onde hai moitísimas máis cabezas, non? Onde hai moitas máis galiñas, estaban ao aire libre. Pero que, ademais, agora mesmo hai unha nova regulación, da Xunta de Galicia, que foi moi polémica, de feito, non? Nas aldeas, porque as galiñas deben estar registradas, non? Todas as galiñas teñen que estar registradas. Deu para moita polémica e moito sketch tamén, co do efectivamente, defenso dos galiñeiros. Hai que sacar o carné de identidade das galiñas, non? O bo que temos é que ao final pois facemos de todo unha broma, que é unha maravilla tamén, non? É a única maneira xa de vivir. De sobrevivir, iba a dicir. Bueno, creo que temos que irnos a publicidade.